Bos días a todos. Comenzo ofrecéndolles a información relativa á situación clínica unha vez que finalizamos fai 15 minutos aproximadamente a conferencia de presidentes das comunidades autónomas co presidente do Goberno e algúns dos seus ministros. A situación clínica en Galicia acredita que non podemos baixar a garda. Levamos 616 falecidos. E, mentras non haxa unha vacina, volvo a reiteralo, existe un risco de rebrotes nas próximas semanas, nos próximos meses e probablemente no próximo ano. Pero isto non significa que non debamos valorar os avances que, entre todos, estamos logrando porque, por fortuna, a situación sanitaria en relación co COVID é unha situación que mellora de forma continuada. A día de hoxe, son 33 persoas as que se atopan hospitalizadas con coronavirus. No que se refire ao número de persoas que se manteñen atendidas nas súas casas, ascende a 695 e o número de pacientes que están en UCI son exactamente 4 persoas nas UCIs do Servicio Galego de Saúde. Iso quere decir que o número de persoas hospitalizadas por patoloxía COVID só representan o 0,49% do total das camas do Servicio Galego de Saúde e o número de persoas en UCI só representan o 0,69% do total das camas UCI do Servicio Galego de Saúde. En canto aos contaxios, nos últimos 7 días, por 100.000 habitantes, en Galicia foron 24, o que supón unha taxa por 100.000 de 0,89%, mentras que a media de España supera o 6 por 100.000. Por tanto, en Galicia 0,89, na media do Estado 6,01. É un dato, sin dúbida, esperanzador que nos achega cada vez aos obxectivos de ir disminuindo o número de pacientes hospitalizados e o número de pacientes en UCI. En xeral, son datos que teñen que animarnos, sin dúbida. Pero, en todo momento, volvo a reiterar, as vacinas coñecidas nas comunidades científicas internacionais a primeira, a distancia social, a distancia física de 2 metros, a segunda, a hixiene das mans de forma continuada e a terceira, a utilización de máscara no caso en que a distancia social, a distancia física non sexa posible. É importante, insisto, para non volver atrás. De feito, xa hubo pequenos rebrotes en algunhas comunidades autónomas, tal e como puxeron de relevo os presidentes autonómicos nesta conferencia. Por iso, a primeira proposta que formulei como presidente de Galicia nesta conferencia de presidentes que acabamos de rematar é a necesidade de contar cun plan de rebrote a nivel nacional. É necesario concretar que se entende por rebrote a efectos epidemiolóxicos, que porcentaxe de contagio por 100.000 habitantes se considera rebrote, que número de días, 7, 14, 21, 3, en definitiva, que número de días de forma continuada se considera que o número de contagios se transforma inmediatamente en un rebrote, en definitiva, que e cando se pode producir outra vez un peche dunha autovía que conecta unha comunidade autónoma co resto de España ou incluso que casos se poden producir para que en España se active a alerta epidemiolóxica. Necesitamos saber a que aternos e a posibilidade única que existe é que o criterio sexa común a todo o Estado, dada a permeabilidade que vamos a recobrar nos próximos días entre todas as comunidades autónomas. Necesitamos a que aternos, dada a permisividade de turismo internacional provinte a través dos aeroportos de outros lugares de Europa ou de América. Necesitamos, en definitiva, unha coordinación para non vivir o que vivimos durante os últimos días do mes de febreiro e a primeira quincena do mes de marzo, onde o virus circulou por toda España e non se adoptou un criterio ata o día 15 de marzo. Confirmei ao presidente do Goberno que en Galicia temos unha folla de ruta preparada. O Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde aprobou fai semanas xa
un plan de actuación no caso de que se dé algún rebrote na comunidade autónoma, pero é evidente que o que necesitamos é que isto sea compartido, modificado, ampliado ou enmendado por un plan de rebrote nacional que nos dé garantías de que non haxa virus a través de persoas que veñen de outras comunidades autónomas, sempre que ese plan de coordinación este vixente e sempre que as comunidades autónomas o coñecemos con anterioridade. Mais aló deste asunto, o presidente informounos dunha cousa moi importante, e é que a partir da fase 3, é dicir, a partir do próximo luns, día 8, os presidentes autonómicos poderemos ser a autoridade competente para xestionar a pandemia no caso que a comunidade autónoma respectiva pase a fase 3. Falta por saber como é a cadencia deste traspaso de responsabilidades, toda vez que o presidente do Goberno concretou que a súa proposta no Congreso é manter o estado de alarma ata o día 21 de xuño, e é necesario, como é lóxico, se os presidentes asumimos volvemos outra vez ás competencias constitucionais e estatutarias dos presidentes autonómicos, é necesario unha labor de coordinación e unha labor de seguimento entre os presidentes autonómicos e as forzas e corpos de seguridade do Estado para que as instruccións que se diten en cada comunidade autónoma sexan instruccións que estén garantidas desde o punto de vista das forzas e corpos de seguridade do Estado no seu conxunto. E é necesario, lóxicamente, saber que papel exercería o Goberno central no caso de que en Galicia o presidente da Xunta asuma a autoridade delegada e, polo tanto, o mando na comunidade autónoma a partir do próximo luns día 8 e que papel se reservaría o Goberno central, dado que a idea deste Goberno é seguir en estado de alarma ata, como mínimo, o 21 de xuño. En segundo lugar, volvín a plantear os temas de mobilidade. A mobilidade dentro da comunidade autónoma, a mobilidade fronteiriza con Portugal, a mobilidade administrativa con Asturias, a mobilidade, en definitiva, dos galegos. Sobre a mobilidade dentro de Galicia, volvimos a insistir, creo que un erro continuado por parte do Goberno central impedir que os galegos nos comuniquemos entre sí. Galicia leva a partida en 4 desde fai 9-10 semanas e, na maioría dos casos, sin ter unha razón epidemiolóxica. En as últimas semanas, dende logo, sin ter ningunha razón epidemiolóxica. As 4 provincias estamos na mesma fase, temos prácticamente a mesma situación epidemiolóxica, a situación sanitaria fai posible que os galegos nos comuniquemos entre sí e a realidade social e a realidade económica reclama a posibilidade de que as cidades volvan a ter mecanismos e fluxos económicos e sociais entre elas. Hoxe, as familias teñen autorizado poder verse, pero só se poden ver se as familias viven na mesma provincia, o cual comprenderán que isto non habendo causa sanitaria, non ten ningunha razón política nin administrativa. Por poñerse un exemplo, cantos veciños de Vigo que teñen os seus familiares en Ourense levan 10 meses sin poder conectarse, sin poder verse, sin poder ter un mínimo de presencia física entre eles. En segundo lugar, tamén falamos da mobilidade transfronteriza, se yo planteei o presidente. Por un lado, na fronteira do norte de Portugal, onde hai un intercambio fluido, moi habitual sempre, e agora leva partido nos últimos 10 semanas. Non só as eurocidades, entre Tui e Valença, senón tamén as eurocidades de Berín Chaves, de Salvaterra Monsao, ou a eurocidade de Vilanova da Cerveira Tomiño, non entenden nin comparten, igual que o Goberno galego, esta ruptura de relacións e de actividades comerciais turísticas entre elas, senón tamén outros pasos transfronteirizos nas fronteiras de Ourense e de Pontevedra. Por outro lado, tamén falamos da delimitación con Asturias, e a tal efecto lle planteei ao Goberno, igual que o presidente asturiano, a posibilidade de retomar o paso da ponte en Ribadeo, sobre a ría, para poder conectarnos a esa parte de Asturias e esa parte de Galicia. Entre estas dúas solicitudes que nos pareceron razonables,
non se adiante a mobilidade entre comunidades autónomas que se atopan en distinta fase, tamén é algo que consideramos debemos de plantexar. Cando a situación epidemiolóxica é igual, o lóxico é que a circulación se manteña en todos esos territorios. Pero cando é desigual, o lóxico é que haxa límites para que cidadáns que viven en comunidades autónomas con situación epidemiolóxica menos avanzada, en definitiva con máis preocupación sanitaria, non podan ir a outras comunidades que si gozan dunha situación mellor. Isto é fundamental para manter os controles de acceso e a efectos de garantir o incumprimento de esos sobrepasos dos controles de acceso. E finse esta advertencia porque desde algún concellos nos están avisando de que comeza a haber unha notable presencia de persoas que proveñen de outras comunidades autónomas. Isto nos preocupa porque eso foi maioritariamente, en boa parte, o inicio dos problemas que tivemos na primeira quincena de marzo. Ademais do tema da mobilidade, recordaría que hai outros asuntos concretos que Galicia leva pedindo desde fai moito tempo. Por suposto que valoramos as cuestións que foron atendidas polo Goberno Central a proposta da Comunidade Autónoma Galega ou outras propostas de outras comunidades autónomas. Valoramos que se incluíra aquela cláusula de salvaguarda territorial proposta por Galicia na primeira conferencia de presidentes. Por exemplo, onte mesmo fixemos exercicio desta opción e a partir de mañá, luns, os restaurantes en Galicia poderán recuperar un aforo do 50%, mentres que en outros lugares de España siguen con aforos moi limitados. Valoramos todo isto, pero pensamos que hai peticións que se deberían de atender. Realmente só foi atendida unha de cada 4 peticións plantexadas pola Comunidade de Galicia e non entendemos exactamente por que se produce estos rexeitamentos. A maioría das comunidades autónomas, igual que Galicia, volvemos a pedir que se concrete, que se transfira xa os 16.000 millóns de euros da primeira entrega para facer fronte aos gastos de sanidade, de educación, de servizos sociais que tivemos durante esta pandemia. Do mesmo xeito que solicitei que estes gastos foran incorporables ao presuposto do ano 21, dado que boa parte dos 16.000 millóns que podamos recibir entre todas as comunidades autónomas, boa parte dos que reciba Galicia os vamos a recibir no mes de setembro e no mes de decembro, e o que parece razonable que se pode incorporar a exercicios seguintes. Pedímoslle coñecer os datos de forma homoxénea, e é que estamos dando unha imaxe que, na nosa opinión, é unha imaxe da que debemos de huir. Estos vaivenes das cifras non se comparten nin se entenden por ninguén. Esta todavía falta de concreción das persoas falecidas nas residencias de terceira idade en algunhas comunidades autónomas entendemos que prexudica aquelas comunidades que si damos os datos con transparencia. Pedimos, unha vez máis, rebaixar o IBE das mascarillas. O 21% do IBE das mascarillas nos parece absolutamente inapropiado no momento en que hai que utilizar varias mascarillas diariamente. E pedimos tamén criterios comuns para os servizos sociais e, lamentablemente, aínda non os hai. Ninguna destas peticións na que boa parte dos presidentes autonómicos se sumaron hai caprichos. Ao contrario, o que pretendemos é ser útiles. E a Conferencia de Presidentes Autonómicos co Presidente do Goberno Central o que pretende é, en primeiro lugar, manter a lealdade inquebrantable ao mando único e, en segundo lugar, facer unha crítica constructiva para que o mando único acerte, porque nas decisións do mando único dependen non só a nosa forma de relacionarnos, senón que depende os nosos patrimonios, os nosos postos de traballo e os nosos servizos públicos. Hai 3 cuestións que plantexamos no ámbito económico. O primeiro asunto económico ten que ver coa necesidade de articular un novo fondo para as comunidades autónomas. É certo que antes de ter confirmación do diñeiro que iba a vir da Unión Europea ás comunidades autónomas, o Goberno xa plantexou 16.000 millóns de euros. Estamos esperando os criterios de reparto, insisto, que necesitamos xa coñecelos e poder xerar crédito e poder mover todo ese diñeiro que corresponde a cada comunidade. Pero agora que a Unión Europea xa fala de unha cuantía moi importante, 750.000 millóns de euros, e agora que o presidente tamén confirmou que desos 750.000 millóns de euros se corresponderían a España 140.000 millóns de euros, considerando que o 50% do gasto público
no Estado é gasto que xestionan as comunidades autónomas, considerando que o 100% prácticamente do gasto sanitario o xestionan as comunidades autónomas, salvo Ceuta e Melilla, considerando que casi o 100% do gasto educativo o xestionan as comunidades autónomas e considerando que a inmensa maioría do gasto en políticas sociais o xestionan as comunidades autónomas, é lóxico preparar unha segunda entrega con fondos da Unión Europea dentro de esos 140.000 millóns de euros que vai a xestionar España e entendemos, pois, que se teñen que xestionar unha boa parte deles a través do Estado autonómico das comunidades autónomas para financiar as súas competencias. Boa parte dos presidentes autonómicos tamén propuxeron medidas de coxestión e de coexecución de un novo fondo con cargo a esos 140.000 millóns de euros, ademais dos 16.000 que xa temos despexado dende fai semanas. A segunda cuestión económica, evidentemente, é a que estamos a vivir na Mariña Lucense. A que estamos a vivir na Mariña Lucense non só pola importancia da industria de aluminio primario nesa zona, senón pola importancia do impacto industrial que supón o peche parcial de esa factoría, senón porque, ademais, é a única factoría de produción de aluminio primario de toda España. Si vamos a recibir fondos da Unión Europea para relanzar a economía, para axudar a sectores que están nunha situación delicadísima, sector do comercio polo miúdo, sector turístico, sector automobilístico, sector da construción. Si vamos, por lo tanto, a recibir fondos de unha forma considerable, sería un gravísimo erro que non solamente non apliquemos os fondos ás industrias, senón que, ademais, deixemos esmorecer industrias que son claves non só para Galicia, senón para España. Esta semana se está confirmando a pésima noticia de que 700 empregos de forma directa e indirecta da Alcoa San Cibrao poden desaparecer. E o peor de todo é que a ninguén lle colle por sorpresa este problema, porque dende fai casi 2 anos, dende outubro do ano 2018, estamos falando de que se fixera o mesmo que se fixo en anos anteriores, ese que garantizase un prezo máximo a esas empresas que producen aluminio primario, neste caso Alcoa, a única de España, para que poda ser rentable a produción de aluminio primario en España. Lamentablemente, levamos dende outubro do ano 2018 comprometendo por parte deste goberno que se iba a buscar unha solución que atoparon gobernos anteriores e, lamentablemente, ninguna solución está enriba da mesa. Agora queda un pequeno marxen de semanas. Lle plantexei ao presidente que sería un gravísimo erro que cando estamos recibindo diñeiro para relanzar sectores económicos, por decisións internas do goberno central, se pechen industrias clave para Galicia e para España. As cousas non están para perder de unha forma masiva miles e miles de empregos. As cousas están para intentar reter os empregos afectados pola pandemia. Alcoa se declarou un servicio esencial durante a pandemia. A produción de aluminio se consideraron esenciais para a economía española durante a pandemia. Non ten ningún sentido que unha actividade considerada esencial se deixe pechar por non propoñer unha cuestión moi concreta que é o prezo da enerxía ás industrias hiperoelectrointensivas. Por tanto, que se perdan empregos por esta crise, lamentablemente, é algo que temos que asumir en algúns sectores económicos. Pero que se perdan empregos pola deixadez do goberno central durante meses sería algo inaceptable. Eu plantexei ao presidente do goberno este problema, un problema crítico para a industria galega neste momento. Teño que dicir que de momento non obtiven nin comentario nin resposta a esta preocupación explícitamente plantexada. A Consellería de Sanidade seguirá planteando no Consello Interterritorial de Saúde a inquietude que están a vivir centros de empresas en Galicia que se dedican aos eventos festivos tradicionais na nosa terra, orquestas, empresas de pirotecnia, negocios de ambulantes,
precisan saber que vai a ser deles nas próximas semanas e meses. Os concellos precisan ter instruccións claras de cando se poden celebrar estes eventos. Sobre estos solamente hai instruccións de como se poden celebrar eventos sentados, non hai instruccións de como se poden celebrar eventos e orquestas que adoitan ou adoitamos a estar de pé cando se producen, en que condicións de seguridade se poden celebrar, ata cando haberá restriccións e, no seu caso, cal será o réximen para os próximos meses. Outra das cuestións que a maioría dos presidentes autonómicos plantexamos, a educación. Nos últimos meses temos padecido moitas incertezas. Non podemos seguir con estas incertezas no ámbito educativo para o curso próximo. O presidente do Goberno Central nos dixo fai domingos que iba a haber unha conferencia de presidentes exclusiva para retomar os temas de educación, tanto para finalizar este curso como para iniciar o curso próximo. Lamentablemente, isto non se ten producido. Hai protocolos e decisións do Goberno Central sobre cuestións absolutamente concretas e, sin embargo, non houve un protocolo común en materia educativa. Non hai un protocolo común en España nin para as escolas infantís, nin para a atención educativa primaria, nin secundaria, nin de formación profesional, nin universitaria. Por iso non podemos outra vez mirar por outro lado e non empezar a preparar xa o inicio do curso próximo. Insisto, a maioría dos presidentes autonómicos lle plantexamos que non é razonable esta ausencia e esta lagoa que se está producindo na educación en España. Podemos baixar o ranking de valores que tiñamos no informe PISA, podemos incrementar o fracaso escolar, podemos producir desigualdade educativa entre comunidades autónomas. Este é un tema mollar e a tal efecto os presidentes autonómicos, a maioría, pedimos que se reconsidere unha conferencia exclusiva para tratar este asunto. E, por último, unha constante nas últimas conferencias de presidentes xunto coa educación foi o ingreso mínimo vital, o que coñecemos como renta de ingreso mínimo vital, que acaba de aprobarse mediante un Real Decreto Lei, aínda que descoñecemos cal é o texto concreto deste Real Decreto Lei tan importante. Galicia leva cunha renta de integración social 29 anos, desde 1991, que se aprobou a Lei do RISGA, a Lei da Renta de Integración Social de Galicia. Por tanto, sabemos perfectamente a importancia que ten esta renda. Temos que manter o RISGA, é dicir, a Renta de Integración Social de Galicia, e agora hai que ampliar como consecuencia da pandemia o impacto no paro, no desemprego, o impacto no peche de sectores económicos, o impacto dos ERTES, en definitiva, todo o impacto económico e social que produxo a pandemia vai a ampliar o número de persoas con dereito a esa renta de integración social. Por tanto, estamos de acordo, estamos a favor e apoiamos que haxa unha renta de integración social para que intente disminuir o impacto que produce no emprego e na pobreza esta pandemia económica que estamos xa vivindo. O que non podemos, evidentemente, é compartir os volantazos das últimas semanas en relación con esta decisión. Primeiro, se nos dixo que a renda que iba a financiar o Goberno de España con préstamos ante a Unión Europea iba a ser un complemento das rendas de integración social que tiñamos as comunidades autónomas. Despois se nos dice que non, que isto será unha prestación directa da Seguridade Social. Primeiro se nos solicitou que remitíramos ao Goberno Central o número de persoas que iban a cobrar que estaban cobrando a renta de integración social e depois se nos dixo que xa non se necesitaría ningún dato. Primeiro se filtrou que o ingreso mínimo vital iba a ser xestionado pola Seguridade Social, despois se nos dixo que sería xestionado polas entidades sociais, despois se nos dixo que sería xestionado polos concellos, despois se abriu a porta a que foran as comunidades autónomas, finalmente se dixo que non podía ser as comunidades autónomas e non a Seguridade Social, pero ao final desta semana nos atopamos que se consulta e se negocia de forma unilateral con partidos nacionalistas e haberá 3 comunidades autónomas que sí xestionarán a renta de integración social e outras, o resto, que non a podemos xestionar. Non ten ningún sentido esta decisión, non es respetuoso que se juegue así con las prestaciones
de primera necesidad, que van destinadas a todos los españoles, vivan en la comunidad autónoma que vivan. No es razonable que un sistema de renta de inserción social que llevamos en comunidades autónomas gestionados desde hace muchos años, como digo, en Galicia desde hace 29 años, tenemos una renta de integración social gallega, no es razonable que ahora rompamos un sistema que queremos construir igual para todos, dándole a 3 comunidades autónomas la gestión de la renta e impidiendo al resto de comunidades autónomas que gestionen la renta y que además anulen las rentas que veníamos aplicando y gestionando en el caso de Galicia en los últimos 29 años. Llevamos varios domingos solicitando buena parte de los presidentes autonómicos que el ingreso mínimo vital lo gestionemos como venimos gestionando con normalidad en el ámbito de las políticas sociales. Durante semanas se nos dijo que eso no era posible, que esa gestión le corresponde al Gobierno central. Insisto, y este miércoles, con un pacto entre el PNV, que afecta no solamente a Euskadi, sino a Navarra, se pacta que esa renta en esas 2 comunidades autónomas las gestionan los gobiernos autonómicos. Ayer, Esquerra Republicana de Cataluña le ha dado el visto bueno a su abstención en la prórroga, a cambio de, según Esquerra Republicana de Cataluña, que también Cataluña gestione esta renta de ingreso mínimo. Los argumentos que se han dado para el ingreso mínimo vital se ha gestionado por 3 comunidades autónomas y no por el resto, evidentemente, son argumentos que no se sostienen y, por tanto, solicitamos que se reconsidere. Existen solo 2 opciones: que el Gobierno central opine que la mejor gestión del ingreso mínimo vital es la centralizada y que se la cedan al País Vasco, a Navarra y a Cataluña por un interés político, es algo que estaría dentro de una gran irresponsabilidad política, o que el Gobierno central opine, como nosotros, que quienes mejor gestionarían el ingreso mínimo vital son las comunidades autónomas que lo venimos gestionando, en el caso de Galicia, desde hace 29 años. Por tanto, si venimos gestionando esa renta desde hace 29 años, si ahora lo que se va a hacer es ampliarla porque se va a ampliar el número de personas que tengan derecho como consecuencia de la pandemia económica y social que trajo el COVID-19, lo lógico, insisto, es que sigamos gestionando lo que venimos gestionando en los últimos 29 años. Las familias no tienen necesidades más o menos urgentes en función del color político de una comunidad autónoma o en función de si viven en una parte del territorio nacional o en otra. Y en una situación tan delicada no se entiende que la lucha contra la exclusión social se subordine a los cálculos políticos de la semana o del mes del Gobierno central. Por eso, buena parte de los presidentes autonómicos de distinto signo político le hemos pedido que permita a las comunidades autónomas seguir gestionando la renta de integración social que veníamos gestionando desde hace 3 décadas, en el caso de Galicia, para que llegue con agilidad a las familias, que lo están pasando peor. ¿Por qué? Porque tenemos experiencia de gestión, porque tenemos profesionales públicos que lo han venido haciendo y porque también estamos gestionando las pensiones no contributivas que están financiadas con cargo a los fondos del Estado. Por consiguiente, y por todas estas razones, y por un criterio de justicia y de equidad y de respeto al Estado autonómico, lo lógico es no entrar ahora en una discusión que no obedece a ninguna razón, sino que ahonda en la desigualdad entre los ciudadanos de España. Ben, ata aquí o contido de alcance da rolda, son asuntos importantes. O inicio desta pandemia, o reto era sobre todo sanitario, agora o reto da pandemia é que non se volva a reproducir os problemas sanitarios e que podamos intentar traballar para reducir os riscos económicos e sociais e que eso non se traduza en desigualdades entre todos os territorios que conformamos a nación española. Estamos a falar de asuntos estruturais, de educación, de servicios sociais, de temas económicos. Estamos a falar de non deixar agora a empresas tiradas cando vamos a recibir miles de millóns de euros para reactivar a nosa economía.
E estamos a falar, en definitiva, de unidade. E eu o único que pido é que se traballe con unidade, que se traballe con coordinación e preservando a igualdade de todos os españois. E eu, por suposto, velarei pola igualdade e os intereses de todos os galegos, porque é o meu compromiso e é a miña responsabilidade institucional. Moitísimas gracias. Como sempre, quedamos a disposición se hai algunha pregunta dos medios de comunicación. Buenas tardes, tenemos preguntas. La región pide su opinión sobre esta nueva ampliación del estado de alarma y en qué condiciones Galicia podría decidir y dirigir esa última fase de la particular desescalada y, por otra parte, sobre la petición de la movilidad entre provincias, ¿qué criterio o en base a qué justifica el Gobierno central sus negativas a esa movilidad entre provincias? Todo parece indicar, según dixo o presidente, que o proxecto que vai aprobar o martes o Consello de Ministros de outra prórroga máis do estado de alarma, 15 días, ata o 21 de xuño, é un proxecto onde se vai a dicir que aquelas comunidades autónomas que pasen a fase 3, os presidentes autonómicos serán os responsables no seu ámbito territorial como autoridade delegada do estado de alarma. Vamos a ver se isto é así, se isto se concreta nese Real Decreto. Veremos tamén se Galicia entra na fase 3, xa anticipo que mañá luz nos presentaremos a nosa candidatura porque entendemos que a porcentaxe de contagios e a situación sanitaria en Galicia acredita que podemos pasar a fase 3. En ese caso, o presidente de Galicia ostentará a responsabilidade máxima no ámbito territorial da comunidade autónoma. Nese caso, necesitaremos, por suposto, a coordinación máxima cos forzas e corpos de seguridade do Estado, porque na fase 3 sigue habendo limitacións de aforo en restaurantes, en actividades lúdicas, culturais, en actividades tamén ao aire libre, por lo tanto hai limitacións de aforo e, a partir de aí, entendemos que lle corresponde á Comunidade Autónoma a súa xestión. Galicia, no caso de pasar a fase 3, no caso de que o presidente da Comunidade Autónoma asuma a responsabilidade e asuma o mando, evidentemente, Galicia proporá e asumirá, porque fará súa a propia decisión no exercicio de esas competencias de recuperar a mobilidade dentro das 4 provincias, dentro das 7 cidades e dentro de todos os concellos da Comunidade Autónoma. O que pedín cando o mando exercía o Goberno Central, por coherencia, será unha das primeiras decisións que asuma como presidente autonómico, no caso, insisto, de que o Goberno Central permita que Galicia pase a fase 3 e no caso de que o estado de alarma, que parece ser se vai aprobar no Congreso dos Diputados, posibilite que os presidentes autonómicos teñamos esa propia competencia que foi hurtada como consecuencia dun estado de alarma xeralizado dende o día 15 de marzo. Será unha das preguntas de Europa Press, que tamén pregunta a este respecto si Sánchez explicou como vai xestionar a mobilidade entre provincias que non alcancen a fase 3 unha vez remate o estado de alarma e si tería a Xunta as competencias neste novo escenario para limitar os desplazamentos de cidadáns que veñen de autonomías nas que a situación epidemiolóxica é similar. No, perdón. É distinta. Sí. Si esas son as preguntas que plantexei ao presidente, comprendo que falamos moitos e que o presidente ás veces pois non contesta ou ten que valorar esa contestación. Esa é a pregunta lóxica. Cal é a miña opinión ao respecto? A miña opinión ao respecto é que os desplazamentos internos de Galicia lle corresponde ordealos e autorizalos ao presidente de Galicia. E os desplazamentos externos fora de Galicia lle corresponde ao Goberno Central. Que o presidente da Comunidade Autónoma Galega pode pedir ao Goberno Central que sigan pechadas as autovías e os aeroportos para persoas que proveñen de comunidades autónomas con fases inferiores por risco epidemiolóxico á fase 3. Por lo tanto, comunidades ou provincias que estén en fase 2 ou en fase 1. Eso é o lóxico, pero isto non quedou aclarado nas respostas porque non houve resposta ao presidente. Pero esperemos o que aprobe o Consello de Ministros o próximo martes, a literalidade do Real Decreto do estado de alarma e o que se aprobe definitivamente, supoñemos que o mércores ou o xoves no Congreso dos Diputados. A partir de aí, poderemos contestar con exactitude a esas preguntas.
Sí, Cadena COPE pregunta se manifestou o presidente do Goberno se traballa nun plan de rebrote nacional. O presidente do Goberno nos trasladou que é necesario, efectivamente, establecer líneas de coordinación para o plan de rebrote nacional. Foi unha proposta feita por Galicia, ten todo sentido común. Que se entende por un rebrote en España? Esa pregunta hai que contestala. Cantos casos por 100.000 habitantes e durante cantos días se teñen que dar para considerar que hai rebrote ou para considerar o contrario, que se deixa sin efecto rebrote? Esa é unha pregunta que só pode contestar a Dirección Xeral de Saúde Pública e o Ministerio de Sanidade. En que casos se activa a alarma epidemiolóxica, a alerta epidemiolóxica por parte do Ministerio de Sanidade para prohibir desplazamentos entre comunidades autónomas nas que en algunhas delas hai rebrotes e noutras non? Esos son cuestións que corresponden a ese plan de rebrote nacional e, ao tal efecto, ao presidente que lle trasladei que eso era necesario telo de forma inmediata. E tamén lle dixen que Galicia ten un propio plan de rebrote activado, pero os rebrotes que se produzan na comunidade autónoma, esos os xestionará a comunidade autónoma. Pero os rebrotes que se produzan noutras comunidades autónomas, esta comunidade de Galicia ten que ter a seguridade de que esos rebrotes non van a alterar a circulación do virus na comunidade autónoma galega e non van a contaxiar a ciudadanos de Galicia que inevitablemente non teñen ninguna responsabilidade de rebrotes foráneos. Por tanto, máis que nunca, para non volver o que pasou a finales do mes de febreiro e a primeira quincena de marzo, onde non había ningún parámetro, ningún protocolo, nin de compra de material, nin de adquisición de EPIs para os profesionais, nin de actuacións limitativas dos movimentos cando xa o virus estaba en España, especialmente en Madrid e en Barcelona, para que non ocurra o que ocurriu na primeira quincena de marzo, é necesario protocolizar como funcionaríamos e quenes serían as autoridades competentes ante rebrotes que se podan producir durante o verán e moi especialmente os rebrotes que se podan producir en outono e moito máis cando as enfermedades respiratorias se incrementen co enfriamento da atmósfera e o pase ao outono e o inverno. 4TV pregunta por unha parte cuáles son os logros de Galicia para pasar a fase 3 y por otra con respecto al Alcoa si no le ha transmitido nada el presidente del Gobierno y si le parece que al Estado le interesa el mantenimiento a flote de Alcoa. Bueno, yo creo que hay un dato muy claro, es el único dato que ha referido el presidente del Gobierno, por tanto no voy a referir otros, además de que estamos prácticamente con una patología COVID tanto en UCI como en hospitalización pues residual. Ocupamos el 0,49% de las camas del Sergas con patología COVID, 0,49%. El dato que utilizó el presidente del Gobierno es comparar los contagios en los últimos 7 días por 100.000 habitantes. En Galicia tenemos una tasa de contagio por 100.000 en los últimos 7 días de 0,89 y la media del Estado está en el 6,01. Este dato es suficientemente contundente para, nosotros entendemos que Galicia puede pasar a la fase 3. Toda la capacidad logística, toda la capacidad de UCIs instaladas, la capacidad de camas, la capacidad de PCRs y de test diagnósticos instalados en Galicia son suficientes, y así lo ha dicho el Ministerio, y tengo que decir que el Ministerio en varias ocasiones ha elogiado y ha felicitado a la Consejería de Sanidad en las reuniones bilaterales y en las conferencias del Consejo Interterritorial de Salud. Por tanto, yo entiendo que con esta tarjeta de presentación, a fecha de hoy, lo lógico es que Galicia pase. Cuestión distinta es que podamos tener rebrotes y muden los datos. Sobre el tema de Alcoa, lamentablemente no he tenido ni un solo apunte, porque está claro que si Alcoa fue declarada por el Gobierno central durante la pandemia como una fábrica que responde al mantenimiento de los servicios esenciales, es evidente, pues, que la producción de aluminio primario en España, en la única fábrica que lo produce, debe ser una decisión industrial esencial para el Gobierno. Y si el problema reside, como venimos diciendo, en que el precio de la electricidad en España imposibilita que esa industria permanezca o pueda producir en nuestro país, lo lógico es buscar, como buscó el Gobierno de Rodríguez Zapatero o el Gobierno del presidente Rajoy, buscar un sistema de las empresas hiperelectrointensivas para que puedan seguir produciendo un metal
fundamental para la automoción, un metal fundamental para la construcción, para la aeronáutica, y es que el aluminio es uno de los metales, hoy por hoy, con más proyección en el futuro. No entiendo exactamente el por qué hay esta desgana sobre una industria que nos parece esencial. Yo, en todo caso, a partir de mañana volveré a reincidir ante la vicepresidenta cuarta y la ministra de Industria en la necesidad imperiosa de poner freno a este desguace de nuestra industria del aluminio primario español, que en este caso es la fábrica de Galicia. Sí, sobre Alcoa, Alerta Digital indica que el BNG se inclina por su nacionalización, mientras que el PSDG no está siendo claro. Pregunta si ve factible la petición de los nacionalistas gallegos y, por otro lado, respecto a la renta mínima vital, si cree que van a aceptar su petición de gestionarla. Vamos a ver, cualquier propuesta sobre Alcoa que no pase por un precio eléctrico que posibilite fabricar aluminio primario en España es simplemente una discusión dialéctica. Y es que ni el Estado, ni una comunidad autónoma, ni una empresa pública, ni una empresa privada pueden producir a pérdidas cada una de las toneladas de aluminio primario que salgan de las cubas de esa fábrica. Por tanto, concretemos el precio de la energía, hagamos un precio de la energía que sea compatible con la viabilidad de una compañía y automáticamente encontraremos a esa compañía o a otras en disposición de operar la fábrica. Lo demás, vuelvo a reiterar, es, en mi opinión, poner lo secundario de principal y olvidarnos de lo principal y pasarlo a secundario. Y así llevamos 1 año y medio viendo cómo se deteriora esa fábrica y cómo ahora ya se anuncia un ERE de 534 personas en la fábrica y de unos 150 empleos adicionales que supondría dejar de producir aluminio primario como empleo directo en la comarca. Esta es la cuestión. Las demás cuestiones, con todo el respeto, es simplemente desenfocar el problema fundamental que tenemos con esa fábrica. Sobre si creo o no que en las comunidades autónomas vamos a tener la gestión de esa renta de integración social o renta mínima, es que ya la tenemos. Es que la hemos venido teniendo desde hace 30 años en Galicia, en este caso. En 1991. En otras comunidades autónomas desde 1993, otras desde el año 2000, otras, creo recordar, que decía La Rioja, desde hace muy poco tiempo. Pero es que ya la tenemos. ¿Qué ha ocurrido ahora? Lo que ha ocurrido ahora es que hay una pandemia que ha ampliado el número de personas susceptibles de cobrar la renta. Y lo que ha ocurrido ahora es que el Gobierno, para atender esas necesidades, inyecta unas cuantías muy importantes, dado que nos vamos a endeudar en la Unión Europea de una forma histórica, pues inyecta una parte para recuperar la economía y para que, y esto se ha hecho bien, para unir esa renta mínima a un itinerario de inserción laboral, que esto ha sido una de las cuestiones, en mi opinión, en las que el Gobierno ha modificado y ha acertado. Y esto es lo que ocurre, básicamente. Por tanto, yo entiendo que lo lógico es que aquellas administraciones que tenemos competencias de servicios sociales sigamos teniendo competencias de servicios sociales. Y ya lo que ya no puede aceptarse de ninguna forma es que se respete el ámbito competencial de 3 comunidades autónomas en las que los gobiernos están en manos de los nacionalistas y se desprecie al resto de comunidades autónomas donde el gobierno está en manos del Partido Socialista o del Partido Popular. Eso, insisto, nunca se dio en nuestro país. Una asimetría de esta naturaleza nunca la vimos. Y una falta de rigor en la prestación de un servicio que veníamos ya prestando a las comunidades autónomas desde hace años y que ahora se interrumpe, eso no tiene antecedentes en el Estado autonómico. Por tanto, mi opinión es que si el Gobierno no quiere equivocarse, el Gobierno debería de aceptar la razón. Y la razón es que haya el mismo trato con independencia de cualquier ciudadano en cuanto a la gestión de la renta en el ámbito de los servicios sociales de cada comunidad autónoma.
Sobre a cuestión do ingreso mínimo vital, diario.es di que o Goberno asegura que é compatible coa Risga, pero a Lei Galega de Inclusión di que a Risga é incompatible con outras prestacións de igual ou superior cuantía. Canto diñeiro calcula que vai a forrar a Xunta coa implantación do ingreso mínimo vital? E, por outra parte, o pasado domingo dixo que pediría a saída de Galicia do estado de alarma co inicio da fase 3. Xa non o pedirá? En relación ao primeiro punto, vamos a ver, insisto, non coñecemos o texto do Real Decreto Lei. O venres se aproba unha renda que todo o mundo fala dela, hai miles e miles de páxinas de periódicos escritas, hai moitísimas horas de radio e de televisión, pero non coñecemos o texto do Real Decreto Lei. Só coñecemos unha presentación en PowerPoint do Goberno, pero o texto non o coñecemos. Vamos a ver exactamente isto como é. Inicialmente se dixo que a renda non podía ser incrementada polas comunidades autónomas. Parece ser que agora dicen que podería ser incrementada en algúns supostos. Insisto, non o sabemos. O que sí é certo, a persona que fai esa pregunta está no certo, é que a nosa renta de integración social, por lei, dice que isto é incompatible con outras rendas que se cobren xa sexan públicas ou privadas. Neste caso sería pública, por tanto, hai unha colisión claramente legal que habería que valorar no futuro. Sobre o tema do estado de alarma, volvo a reiterar, tampouco coñecemos o Real Decreto que o Goberno aproba o martes para remitir ao Congreso e cales son as competencias que lle corresponden a cada comunidade autónoma. En base ás competencias que lle corresponden á comunidade autónoma, nós tomaremos as decisións que correspondan. Si a Xunta de Galicia e o presidente da Xunta de Galicia asumen o mando nun estado de alarma, seguimos en estado de alarma nacional, si asumimos o mando, miraremos cales son as nosas competencias e actuaremos en coordinación coas propias conviccións. E unha das primeiras cousas que nese caso dictaríamos sería recuperar a mobilidade interprovincial e que poda haber movimentos entre todos os concellos e, en consecuencia, entre todas as cidades de Galicia. Esta é unha das cuestións que íbamos a recuperar de forma inmediata. Por tanto, esperemos a ver que dice o Real Decreto e veremos cales son as competencias do presidente autonómico. Faro de Vigo, el Gobierno estudia abrir corredores sanitarios seguros para la llegada de turistas extranjeros a algunas comunidades a partir de la segunda mitad de junio. ¿Pedirá Galicia que se permita la llegada de visitantes de otros países a la comunidad ya a mediados de junio o cree conveniente esperar a julio? Unha das cousas que tamén falamos desde fai tempo, a necesidade de ter un aplicativo informático unido á historia clínica de cada paciente do servicio de saúde ou do país de orixen para que nos dé unha trazabilidade da situación da infección en cada un dos pacientes que se integran nos aeroportos. Tamén pedimos, de unha forma moi especial, aos presidentes de Canarias e ao presidente de Baleares que haxa un protocolo para recibir os turistas nos aeroportos. Se vai facer un test rápido de doble banda no aeroporto de salida. Ese test será suficiente para o aeroporto de chegada. No caso de que non se faga no de saída, se someterán esos pacientes a un test rápido nos aeroportos cando toquen territorio español. Esas son as cousas que, insisto, están sin contestar. Por tanto, o criterio de prudencia aconsella ser moi cautelosos con ese tipo de decisións. Si decimos, porque o veñemos dicindo desde fai tempo, que aquelas persoas que proveñan de lugares como Portugal ou de comunidades autónomas como Asturias, por falar das limítrofes, pois teñe sentido que podan entrar en Galicia dado que proveñen de comunidades autónomas con situacións epidemiolóxicas compatibles. Pero, para ter a garantía definitiva, deberíamos de ter un mínimo de información de cada unha das persoas que veñen a Galicia, do mesmo xeito que sería lóxico que os galegos que salimos fora nos pediran un mínimo de información tamén desde o punto de vista clínico ou sanitario. Todo este tipo de cuestións está sin armar en España. De aí a importancia de ter un plan de rebrote nacional. Dada a inseguridade na que nos movemos no ámbito do turismo internacional, é moi importante ter un plan de rebrotes nacionales, ademais de, na Unión Europea, ter un pasaporte COVID ou algo similar que acredite que as persoas que están entrando e saindo en España son persoas
polo menos que non teñen un risco, aunque non teñen unha enfermedade claramente contraída. Sobre protocolos hai varias preguntas de Galicia Confidencial. Por unha banda, fala de que familiares de usuarios de residencias denuncian que a Xunta deixa de intervir as residencias privadas sen que se cumpran os criterios de incorporar máis profesionais para atender os maiores. Pregunta se a Xunta ten constancia disto e se hai protocolos aprobados no caso de que nestas residencias haxa rebrotes. Por outro lado, fala si ahora que se xestiona por si só a fase 3 vai seguir pedindo protocolos ao Goberno Central a pesar de asumir xa todas as competencias en Galicia. E no caso concreto dos turistas españois que veñan a Galicia, que a competencia sería da Xunta, se ten algún protocolo a Xunta. Creo que hai bastantes cuestións plantexadas aí. Volvo a reiterar, non vamos a saber en que consiste con exactitude a fase 3 na mentras non haxa un real decreto de ampliación da prórroga para os próximos 15 días e cales son as competencias de cada administración pública. Simplemente o presidente nos dixo que na fase 3 as comunidades autónomas asumirían o mando como autoridade delegada do presidente do goberno. Nada máis. Isto foi o que nos trasladou. Pero seguirá habendo limitacións de aforo. O plan chamado de desescalada do goberno as propón. No caso de que ese plan de desescalada na fase 3 xa non opere nas comunidades autónomas, nós, lóxicamente, temos criterios sanitarios como os criterios que aprobamos o 13 de marzo, 2 días antes do 15 de marzo que entrou en vigor o decreto de alarma, e, por tanto, nos correspondería, no caso de que non haxa o plan de desescalada este vixente en Galicia, o plan de desescalada do goberno, nos correspondería activar as cautelas sanitarias que considerásemos oportunas. Pero estamos falando de cuestións de futuro, ademais de un futuro próximo, dos próximas 48 horas. Sobre o tema das residencias, neste momento o número de usuarios nas residencias da terceira idade con positivos, é dicir, con virus, é do 0,1%. 0,1%. Estamos falando exactamente de 39 usuarios e de 36 traballadores. Por tanto, estamos nunha situación que creo que ben merece a pena poñer en valor. Chegamos a ter máis de 1000 contagiados, solo en usuarios. E hoxe temos 39. Por tanto, sigamos traballando con rigor. Hai protocolo de apertura das residencias para familiares. Hai protocolos que cada 15 días se activan con distintas fases. Por suposto, hai unha obriga epidemiolóxica de dar información en todas as residencias da terceira idade ás autoridades sanitarias. E, por último, todas as residencias da terceira idade están funcionando, de momento, baixo a tutela dos servicios sanitarios. Todas. Xa sexan integradas, boa parte das integradas xa non teñen usuarios, porque todos están nunha situación negativa en canto ao virus, ou xa sexan as que non foron integradas e son simplemente residencias normais. Todas están tuteladas polas autoridades sanitarias. E en relación cos protocolos de futuro, reitero, temos moitos protocolos feitos en Galicia que non utilizamos como consecuencia de que son supletorios por parte do Goberno Central. Activaríamos esos protocolos e se houbera que facer algún protocolo máis, pois claro que o faríamos, como non pode ser de outro xeito, pero para iso necesitamos saber cales son as competencias dunha comunidade autónoma que este en fase 3 e cales son as competencias do Goberno Central en relación con esa comunidade autónoma que está en fase 3. La voz de Galicia indica que los médicos de familia piden que se suspenda la segunda fase del estudio epidemiológico y pregunta si la va a suspender. A situación e a decisión da segunda fase do estudio epidemiológico lle corresponde aos epidemiólogos médicos e lle corresponde esta decisión aos responsables de medicina preventiva, médicos, e lle corresponde tamén aos microbiólogos médicos. Se hai algunha asociación no ámbito da atención primaria que considere que non é necesaria, pois é absolutamente respetable o seu criterio e valoraremos cales son os criterios técnicos e científicos que aconsellan non facer ese estudio epidemiolóxico, a segunda onda. O que si digo é que o Goberno Central está facendo a segunda onda de estudio epidemiolóxico coa metodoloxía do Goberno Central. Non escoitei que o Goberno Central teña que suspender o estudio epidemiolóxico. Me sorprende que poda haber voces que digan que o Goberno Central o pode facer e que a comunidade autónoma non o pode facer.
Pero, insisto, non coñezo ese posicionamento contrario se é que existe. Cadena SER, dúas preguntas. Vai elaborar a Xunta a súa propia estrategia de regreso ás aulas? E, por outro lado, dá por descontado que haberá contaxios no verán polo incremento do turismo interno. Porase de novo en riscos sanitarios coa chegada do verán? Creo que o risco de rebrote está comentado desde fai moito tempo, desde fai semanas que vimos falando de riscos de rebrote. Efectivamente, como se formula a pregunta, levamos falando de que hai semanas que canto máis abramos o turismo, máis risco de rebrote haberá, e, en consecuencia, unha preocupación permanente do Goberno de Galicia, igual que o do Goberno da maioría das comunidades autónomas. Nós temos feito un plan de rebrote para o Servicio Galego de Saúde, como temos que actuar no caso de que haxa un rebrote nun barrio, nunha cidade, nunha parroquia, nun concello ou nunha mancomunidade de municipios. O temos feito. A cuestión é que ten que casar os criterios para considerar que hai un rebrote e os criterios para desactivar un rebrote teñen que casar cos criterios epidemiolóxicos de toda España. Senón, cada comunidade autónoma podería pensar e decidir pola súa conta pechar un municipio ou abrilo ou pedir que se peche unha provincia ou abrila. Eso non tería ningún sentido, insisto. Había outra pregunta máis? Sobre os profesionais. É evidente que o que nos pasou durante os primeiros días, que tiñamos dificultades para garantir toda os EPIs, é dicir, toda a roupa de protección necesaria, neste momento sería absolutamente injustificado que en Galicia non houbera roupa axeitada para preservar a saúde dos profesionais. E, por tanto, a nosa obriga é ter máscaras, gafas, batas, todo tipo de utensilios fungibles que necesitan os sanitarios galegos. Penso que desde fai xa moitas semanas esa roupa está a disposición dos sanitarios galegos con normalidade en todos os lugares. Tamén a disposición das residencias de terceira idade e tamén facilitamos a moitas empresas de moitos sectores económicos cando empezou a abrir a economía e que non había posibilidade de comprar e facilitamos ese material aos propios traballadores de acordo cos servicios de prevención das empresas e dos sectores económicos. Se vai elaborar a Xunta a súa propia estrategia de regreso ás aulas, está respostada? Nos gustaría que a estrategia de regreso ás aulas nun sistema educativo público que afecta a España sexa un criterio de todos a comunidade educativa española. Eso sería lógico. Lo dicen todos os presidentes autonómicos. Neste momento hai comunidades autónomas onde non se incorporaron os rapaces, a mocidade que está cursando o segundo de bacharelato e que ten que examinarse de ABAU. En Galicia sí se incorporaron. Hai moitas comunidades autónomas onde non se incorporaron aqueles que pechan os ciclos de formación profesional, xa sexan medios ou superiores. En Galicia sí se incorporaron. E o que non ten ningún sentido é que en setembro o sistema educativo de cada comunidade autónoma vaya por un lado ou por outro, dado que o informe PISA mide a todos por igual e a taxa de abandono escolar é a mesma por comunidades autónomas. Por lo tanto, o lógico é que teñamos un protocolo único para todo o sistema educativo español. Escolas infantís, escolas de primaria, de secundaria, de formación profesional, bacharelato e universidades. Eso sería o lógico. Que pode haber matices e que pode haber, sobre todo no ámbito da autonomía universitaria, algunhas diferenzas, me parece razonable. Agora, neste momento, non ter ningún protocolo a nivel nacional e, sin embargo, ter un protocolo de como se tratan os residuos orgánicos ou os residuos industriais en España para facer fronte á pandemia, comprenderá que non ten rigor concretar e regular o menos e deixar de concretar o máis. Por tanto, nós, claro que temos opinión, claro que presentaremos unha proposta de protocolo educativo, pero o lógico é que esos protocolos sexan comunes para todo o sistema educativo nacional. Moi ben, moitísimas grazas. Bo domingo, o que quede de domingo. Moitas grazas.